Pasamos a falar das actividades de lecer como é o dominó, que para moitos veciños da comarca é o rei dos xogos de mesa, o que leva a que se organicen na comarca numerosos torneos. Un deles é o que se celebrará en Chantada o vindeiro 24 de marzo. Será a novena edición do Campeonato de Dominó do Concello que organiza a Asociación Chantadina Corazón de Galicia en colaboración co Concello e co patrocinio de numerosas empresas da vila. Un día no que centos de fichas volverán a bater con forza en riba das mesas do Círculo Recreativo Cultural da vila. Poucos lugares de Galicia quedarán sen representación neste torneo, no que, como en anos anteriores, participarán entre outras parellas de Ares, Aspontes, Ponte Caldelas, Sada, Taboada, Lalín e, como non, Chantada. A inscripción por xogador é de 35 € na que se inclúe o xantar de confraternidade con todos os xogadores. Os premios oscilarán entre os 450 € da parella que quede primeira clasificada e os 100 € que levará a cuarta. Tamén haberá recompensa económica para os tres mellores equipos.